Ola a todos e a todas. Eu chámome Raquel Lafonte. Hoxe preséntovos o book trailer dun libro teatral chamado Boaxa e Carmín, escrito por Esther Fernández Carrodeguas. Esther naceu en Rianxo no ano 1979. Ela é unha dramaturga, escritora, actriz e directora teatral galega. Licenciouse en xornalismo e técnica superior en imaxe. Tamén é membro da compañía Butaca Cero. Esther escribiu moitos máis libros, como por exemplo Malcriada ou Na Butaca. O libro trata de dúas irmás que, como calquer outro día, saen da súa casa maquilladas e vestidas, dispostas a dar o seu habitual paseo por Compostela para comprar Sansón e galletas, insultar a outras mozas e piropear aos mozos. Pero todo isto vese alterado polas ganas de Coralia, a irmá pequena, de escapar da rutina. A pesar de que esta obra só ten dúas personaxes, a miña preferida, sen dúbida, é Coralia, xa que ao igual que ela, eu tamén son a irmá pequena. A min, persoalmente, este libro gustoume moito, sobre todo o feito de que as personaxes sexan as dúas Marías de Santiago de Compostela, xa que cando era pequena, miña avoa sempre me levaba a visitalas á Alameda. Foi fácil de ler e entender, así que xa sabedes, se vos gustou este resumo, anímovos a lelo.